A principal estrutura funcional e reguladora do noso corpo é o hipotálamo, que é unha rexión do sistema nervioso central cuxa función é a de regular a secreción hormonal. Ademais, unha das súas características principais é que é o lugar onde se atopan os centros de fame e saciedade. Estas rexións hipotalámicas son as responsables de iniciar a sensación de fame, que ven determinado por diversos factores. Por unha banda, inflúen as contraccións rítmicas e a axitación do estómago, é dicir, as contraccións gástricas, pero, ademais dos movementos estomacais, tamén inflúe a secreción da hormona leptina polos adipocitos, cuxa principal función é a de acumular graxa, xa que pertencen ao tecido adiposo, e a de segregar estas hormonas das que estamos falando, que son as leptinas, que estimulan ou inhiben a acción do propio hipotálamo, aumentando ou diminuindo a sensación de fame. Para poder realizar as nosas funcións vitais, os seres humanos inxerimos alimentos, coa intención de descompoñelos en monómeros máis pequenos e obter a partir deles a enerxía necesaria. Ao aumentar a inxestión de sustancias e alimentos, a enerxía consumida nas reaccións vitais diminúe en proporción. É por iso que é moi importante manter un balance no consumo enerxético para evitar riscos de sufrir e padecer enfermidades e variacións no peso corporal. As necesidades enerxéticas de cada un dependen de diversos factores, como son o peso e a idade, a altura, o exercicio realizado periódicamente, o sexo ou a condición, xa que non se precisan os mesmos gastos enerxéticos no caso de, por exemplo, embarazadas ou lactantes, que como persoas que son dunha idade de maior de 80 anos ou nenos. Vou vos falar da importancia da auga para o organismo. O contido de auga no organismo depende de diversos factores, como a idade, o sexo e a composición corporal. A auga constitúe arredor do 70% do peso do tecido muscular e do 50% da graxa corporal. A auga distribúese tanto no interior celular, auga intracelular como a que forma parte do líquido entre as células e do plasma sanguíneo, auga extracelular. Tamén forma parte da linfa, a saliva, das secrecións intestinais, dos fluidos oculares, dos ouriños e da suor. A auga desempeña numerosas funcións no organismo. Serve de medio de transporte e é o fluido onde se realizan as reaccións químicas. Permite a eliminación de residuos, a regulación da temperatura e a lubricación das articulacións, entre outras. Un individuo cunha actividade física normal e que viva nun clima temperado, a inxestión de ao redor de 1,2 litros de auga ao día é suficiente. Esta cantidade pode ser necesario aumentar ata 5 ou 6 veces no caso de exercicio físico ou en situacións de altas temperaturas ambientales. Agora vou vos falar da hidratación e da actividade física. Durante a realización de exercicio físico pérdese gran cantidade de auga pola sudación intensa que leva de seu. Os factores que influen na perda de auga por sudación son a intensidade da actividade física, a temperatura ambiental e a humidade do aire. Para evitar os golpes de calor nas que se eleva a temperatura corporal, o organismo contrarresta mediante a evaporación da suor na superficie corporal. Polo tanto, durante o exercicio físico é imprescindible a reposición de líquido. A hidratación é un dos aspectos máis importantes a ter en conta para evitar a deshidratación e o aumento da temperatura corporal. É aconsellable comezar a inxestión de auga antes do inicio do exercicio, aproximadamente cada 15 e 20 minutos durante a actividade, a unha temperatura entre 15 e 21 grados, especialmente en épocas calurosas. Ao finalizar a actividade deportiva é necesario repoñer o peso inxerido, a mesma cantidade de auga, para que é necesario pesarse antes e despois. En ambientes calorosos por encima dos 25 grados é conveniente inxerir líquidos que conteñan sales minerais, xa que durante o exercicio se perden moitos minerais, especialmente sodio, potasio e cloro. Unha opción saudable é inxerir bebidas isotónicas. Ata aquí a nosa exposición. Esperamos que vos gustara moito.